Ante a inminente apertura da campaña de libre marisqueo, os ánimos de algúns patróns andan revoltos debido á falta de resposta da Xunta ás súas peticións de rexeneración da ría da Arousa, o que provocou que mesmo se alertase da posibilidade da desaparición do libre marisqueo pola falta de produción. O patrón maior de Cambados enviou unha mensaxe de tranquilidade esta mañá falando con esta casa. Asegura que mentres non haxa a reunión coa Xunta para coñecer o estado actual da ría, non se debe ser alarmista. Pero falta a reunión fundamental que temos que ter coa Administración, donde saltarán os resultados das mostraxes, donde se deciden os cupos, dependendo desos resultados, os cupos para intentar encauzar a campaña. De momento non temos datos todavía nin de como están os bancos, nin de unha data para reunirnos. O patrón agarda que a reunión se produza esta mesma semana, posto que está previsto comezar a campaña o primeiro día laborable de outubro, como ven sendo habitual. Costa admite que a situación non é boa, pero que prefire ser optimista respecto da campaña. A ver, eu nunca perdo a esperanza. Eu penso que pode ser unha boa campaña. Home, a ver, todo habrá que velo. As primeiras semanas son de tanteo. Miraremos despois. O ano pasado pensábamos que iba a ser peor da que foi. Tampouco foi para tirar cohetes, pero miraremos. É que moi aventurado, estamos en unha época en que dar un pronóstico así é unha lotería. O patrón asegura que as confrarías pediron en tempo e forma a Administración unha rexeneración da ría, pero non se fixo aducindo á Xunta motivos técnicos. Con respecto ao traslado de mariñeiros a outras rías, Costa afirma que as causas son económicas. É unha cuestión de oferta e demanda e, máis que nada, é unha decisión comercial ou empresarial dos armadores. Este ano houve un efecto chamada para traballar na ría de Noia, que provocou que moitos mariñeiros nosos que se vayan para lá. É un problema que se leva repetindo xa durante moito tempo. Tamén supoño que habrá problemas en portos destinos, eso xa é cousa de cada un. Pero hai un éxodo de xente que se vai na campaña de libre marisqueo aquí para outras zonas.